lo que é moi bo. E mira unha cousa, ahora que estamos aquí, ti máis eu sós, quen dos tres dos noso xurado date un pouquiño máis de, tampouco medo, pero así como de respeto? Respeto aos tres, Tense moito respeto, sobre todo, pero bueno, parece que este ano veñen un pouco máis benévolos polas Ui, valoracións do outro día, mal o fixeches dicíndollo. non vin moita maldade. Bueno, eu creo que fixeches mal en dicilo, ahora xa verás. Taca, taca, taca. Bueno, non creo, espero Cal é que o que non. máis chimpón? Móllate un pouco. O que máis me impón, bueno, de ter a familia aquí, Ujú. ter a familia aquí apoiando, pero bueno, vou facer un tupido velo, intentar non mirar. Pero bueno, os nervios de ser a primeira vez e tal, pero realmente impoñer, pois Bueno, tampouco así moita eu estou segurísima de cousa. que valo facelo xenial e para os que están na casa, bueno, e tamén para todos nós, vamos a ver un pouquiño máis de ti para coñecerte un pouquiño máis, que che parece? Perfecto, Pois moitas vamos a ver grazas. un pouquiño de Lu Pérez. No me hago el duro, no, me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño Lu, muchísimo. encantadísima. Igualmente. Estou buscando por aquí o representante do recanto da Arousa. Pois penso que son eu. Fiz unha responsabilidade moi grande, sobre todo con todos os artistas que hai nesta zona e toda a xente que pasou por aí, pero bueno, con moitas ganas. Contanos un pouco de ti. Pois eu realmente son diseñador web, estou tamén nun trío, Un saudiño para o Trío Arena, un bico, Meri, que es recanteira tamén. ou sexa, queda todo na familia. Queda todo na casa. Porque no existe universidad en la E que poderemos esperar de Lu en recanto? Pois sobre todo ilusión, traballo e compromiso. Aprender moito dos compañeiros, do xurado e dos artistas que pasen por ali tamén. E cales son os teus referentes? Nino Bravo, Camilo Sesto, Albano, Luis Miguel, lógicamente, Cristian Castro. Imos ter unha variedade musical en recantos. Polo menos en gustos, sí. Por que recantos? Porque seguía o programa, vin que hai un nivel impresionante, víame aí cantando, intentando demostrar pois o que fago. Todo e máis, a tope. Polo menos a ilusión levámola e a forza tamén. Aí estamos. Son Lu Pérez, xa me coñecedes un pouquiño máis. Veño a representar o recanto da Arousa e, como non, moita ilusión e a dalo todo.